Moi boas tardes a todos, non sei se está ahora. Moitas gracias por vir, porque claro, estes días así parece que resístese unha salir da casa. Temos hoxe aquí connosco a Víctor Manuel Castilleira Castro, licenciado en Xeografía e Historia por a Universidade de Santiago de Compostela, que é técnico cultural no Concello de Cee, é un home moi vinculado co Concello de Cee, porque, bueno, exerce casi, podíamos decir, como concelleiro de Cultura, porque é o que, ainda que non é membro da Corporación Municipal. Non é membro da Corporación Municipal, que nosotros estamos moi agradecidos na Academia Galega de Belas Artes pola relación que establecimos a raíz do Día das Artes Galegas dedicadas ao arquitecto Domingo Antonio de Andrade. Como sabedes, pois é nacido en Cee, e aí ven a relación que estamos levando a cabo con eles, e, bueno, moi agradecidos do trato que tuveron sempre con nosotros, non? Bueno, pero Víctor Manuel é un home moi vinculado coa cultura, coa súa vila, coa historia do seu concello, coa historia da zona en que reside. De feito, realizou a súa tesis doctoral sobre a dinámica sociodemográfica do Finisterre galego, presentado precisamente como especialidade de historia moderna. Ademais disso, bueno, é un home que tamén se graduou como técnico experto en bibliotecomanía e documentación. Forma parte, ademais disso, da Xunta Directiva do Consello Editor da Asociación Galega de Historiadores e é membro do Seminario de Estudios Comarcais da Costa da Morte. Esta labor investigadora levada a cabo por Víctor Manuel realizouna visitando, estudiando, analizando a documentación existente en moitos arquivos históricos, non solamente do ámbito da súa comarca ou da súa zona, sino tamén do resto de Galicia e incluso de fora de Galicia, porque constame que estuvo investigando no arquivo histórico do Reino de Galicia e en Valladolid no arquivo xeral do Reino en Simancas. Pero, bueno, a súa labor de investigación, como dixen antes, céntrase especificamente na comarca de Fisterra nos séculos XVI e XIX, que foron o motivo da súa primeira investigación, e que tamén realizou unha aproximación á historia da Costa da Morte, a relación da comarca con todo o mundo do Camiño, do Xacobeo, etc. Ten publicadas diferentes estudios, foi coautor da Historia de Cee dirixida por Baldomero Cores, realizando un capítulo dedicado á historia moderna dos séculos XV ao XIX. Participou en ponencias de diferentes congresos e ten publicados numerosos artigos en varias recoñecidas revistas: Paradoiro de Historia Moderna da Universidade de Santiago, Anuario de Estudios Americanos, do Consello Superior de Investigaciones Científicas, en xornais, a Voz de Galicia, en fin, é un home que ten unha labor divulgadora importante. Ademais deso, foi coautor con Alfredo Martín García do libro Dun Finisterre a outro, a emigración galega a Patagonia. E con Josefa Martínez realizou outra publicación, a Costa da Morte, apuntes para a súa historia. Tamén foi responsable no ano 2012 da organización en Cee dos actos do tricentenario do arquitecto Domingo Antonio de Andrade, motivo polo que hoxe está presente aquí na nosa academia para falarnos precisamente deses aspectos relacionados coa figura deste insigne arquitecto ao que a Academia Galega de Belas Artes adícalle este ano o Día das Artes Galegas, non? En fin, eu non quero cansarnos máis porque a conferencia vai a impartila el, vai a falarnos de estes aspectos que el coñece perfectamente,
E nosotros interesanos moito porque a figura de Domingo Antonio de Andrade era relativamente pouco coñecida, ainda que foi un destacadísimo arquitecto que traballou, tuvo obras en toda Galicia, especialmente en Santiago de Compostela, onde ten algunhas das súas obras máis importantes. Todos saben que a Torre do Reloj pois, é a primeira e máis singular e significativa construción representativa do barroco galego. Así que este interés que estamos demostrando por Domingo Antonio de Andrade pola súa obra débese precisamente a eso, que foi, non vamos a decir o inventor nin o creador dese novo estilo, pero sí que foi un home que, educado especificamente sin salir de Galicia, chegou a destacar nese campo da arquitectura barroca, nese estilo, precisamente, casi diríamos dunha forma autodidáctica. El tuvo apoios de homes distinguidos, un deles o coengo, o canónigo Vega e Verdugo, que era un home que viña de Roma, coñecía perfectamente a evolución que estaba levando o mundo da arquitectura, da mão de Bernini, de Borromini. Bueno, seguramente eso lle puido influir a Domingo Antonio de Andrade para a súa elaboración da súa arquitectura. É un home que era entallador, tallista, en madeira, e dai foi evolucionando o traballo de arquitectura, que ten certas concomitancias con eso que ele coñecía do seu oficio, pero, bueno, ten outras dimensións e outras particularidades que, bueno, non son tan evidentes nin tan directas, non? Non quero extenderme máis, simplemente darlle a benvida a Víctor Manuel, agradecerlle a súa presencia, a súa asistencia a este acto, e, bueno, de novo, mostrar o noso agradecimento ao Concello de Cee, aquí representado por él, e que, bueno, tan boa acollida nos deu dando ao largo de todo este ano. Moitas gracias. Bueno, eu primeiro permítanme dar as gracias a ustedes por acompañarnos hoxe nesta tarde noite de inverno xa, non? E aparte de agradecer a súa presencia, agradecer, pois, por suposto, a Real Academia Galega de Belas Artes por dúas razóns fundamentais. A primeira, polo feito de pensar en Domingo Antonio de Andrade para o Día das Artes Galegas, que estamos celebrando neste bienio 2020-2021. E o segundo, por, dentro desos actos, pois, convidarme a estar hoxe aquí con vostedes. Así que, de verdade, moitas gracias. Espero o que lles vou falar é, en principio, pois, da vinculación de Domingo Antonio de Andrade coa súa vila natal, que é un dos temas que está menos coñecido, porque os estudos, afortunadamente, desde o tricentenario do 2012 e agora con esta efeméride da Real Academia Galega do Día das Artes, pois novas publicacións e novas investigacións se están facendo sobre Domingo Antonio de Andrade e a súa obra. Pero, bueno, eu que vos quero contar é un pouquiño, pois, a súa relación que tivo con Cee ao longo da súa vida, ainda que só viviu en Cee ata os 20 anos, pois, despois, unha vez que está en Santiago instalado, el sigue tendo moita vinculación con Cee, como ides ver. Así que paso xa para o atril e empezamos. Gracias. Bueno, pois, como lles decía, aí teñen o monumento a Domingo Antonio de Andrade, feito polo escultor de Negreira, Andrés Barbazán, no ano 1990, que é o ano no que hai unha gran homenaxe pública da vila de Cee a Domingo Antonio de Andrade. Coincide tamén coa publicación do libro do profesor Francisco Mallán, Domingo Antonio de Andrade, Hijo Ilustre de Cee, que ven un pouco a dar os primeiros, non os primeiros datos, porque a ascendencia de Andrade con Cee pois hará Sebastián García Paz na revista de arqueoloxía no ano 1935, pero vai ser
Francisco Mallán, que investigando nos arquivos parroquiais, pois dé máis datos, non? Antes de comenzar, polo tanto, dúas notas moi breves do contexto sociopolítico da época de Andrade. Saben que Domingos de Andrade viviu no século XVII e a primeira década do XVIII. E o século XVII na Península Ibérica, pois para a historiografía, é a época dos Austrias menores, Felipe III, Felipe IV e Carlos II, que se van caracterizar por deixar a gobernanza do reino nas mans dos validos, con resultados moi dispares. É un siglo que está considerado tamén de crise económica, demográfica e tamén política. No tema político, pois son na península moi destacables pois a guerra con Portugal, na que Andrade tamén se viu involucrado, e a sublevación de Cataluña. Sin embargo, no mundo da arte, a cultura do barroco vai vivir os seus mellores anos. Esta situación que os digo para a Península Ibérica non é exactamente aplicable a Galicia. Galicia vive no século XVII a súa revolución demográfica, que vai coincidir coa entrada do cultivo do millo de América, e entre 1640 e 1710, que curiosamente prácticamente coincide co período vital de Andrade, a poboación galega vai ver como, sobre todo no litoral, multiplica por 2 ou máis a súa poboación, porque o millo o que fai é aumentar as colleitas e que as despensas dos labradores estén mellor surtidas. Aí ven ustedes unha gráfica que ten dous componentes. Ten os picos, que son os datos anuais da evolución dos bautizados na comarca de Fisterra a partir dos registros parroquiales de diferentes parroquias, e despois ven unha línea feita con cruces que é máis estable, digamos, e se ustedes comproban que hai unha línea bastante ascendente a partir de 1635 aproximadamente hasta 1690, na última década do XVII, pois se estanca e baixa un poquinho e volve a subir outra vez en pico ata a crise de subsistencia de 1709-10. Andrade morre en 1712. Esta evolución de bautismos, traducida a datos, aí ven datos para a parroquia de Cee e as outras parroquias que hoxe forman parte do seu concello. Pero centrándonos nos datos de Cee, ven que teñen dúas tábuas, unha que fai referencia a veciños e outra a totais. E para os anos 1605, que son os datos da visita eclesiástica do cardeal Jerónimo de Loio, para o 1672, que son os datos da visita eclesiástica do prior de Cabeiro, e para 1708 os datos do vecindario que manda facer a nova dinastía dos Borbóns para saber os veciños que ten o reino. Pois, se nos adaptamos os datos da columna de Cee, da fila de Cee, pois ven que arrancamos o século XVII en algo máis de 450, 465 habitantes, e se pasa a final do período, en 1708, a preto de 1000. Con isto que lles quero dicir é que no momento que nace Andrade en Cee, no ano 1639, pois eso, a vila de Cee pois podía ser unha vila de uns 500 habitantes, e que cando falece pois tiña máis de 1000. Isto supón un incremento porcentual, quere dicir que a población multiplicouse por 2,20, e un incremento porcentual que non se volverá a dar ata o século XX. E detrás dese crecemento estaba, entre outras cousas, como les dicen, a chegada do millo de América. A grave crise de subsistencias que ten lugar en 1709-10, cando xa Andrade está moi enfermo en Santiago, foi unha crise a nivel europeo. Conócese como, a gran edade do xeo de Europa, e estivo ocasionada por exceso de choivas e frío, que provocou unha perda das colleitas durante 2 anos consecutivos. Imagínense nunha economía de subsistencias o que iso supón. E para que se fagan unha idea dos prezos do cereal, o trigo en 1709, no primeiro ano da crise, chegou a valer o ferrado 360 maravedís, cando 2 anos antes valera unha terceira parte, 120. O mesmo pasou co centeo e co millo. 2 anos continuos de perda de colleitas supuseron
pois un aumento en todas as parroquias da mortalidade e o recurso á emigración que tería lugar a Castela e a Portugal. Así nos lo reflexan os vecindarios posteriores. O de 1711, referido a Vila de Cee, conta cando ten que explicar o número de veciños que ten a vila, di, aunque muchos de ellos son mareantes y otros asisten mucha parte del año en los reinos de Castilla a vender puntas y encajes para su sustento y de sus familias, refiérese aos hoxe coñecidos como encaixes de Camariñas, ¿no? Aunque en dicha villa y sus arrabales al presente viven y residen algunas más personas, son pobres sin arraigo, que la mayor parte del tiempo andan obsteaten, esto é, a pedir de porta en porta, e al trabajo a diversas partes del reino e fuera del. O vecindario de 1717, cando a situación empeza a mellorar, aínda fai referencia a esta grave crise, donde fala que los vecinos de la dicha villa forman una sola feligresía sin jurisdicción, que por la esterilidad de frutos que se experimentó se han ausentado, algunos de ellos para la villa de Madrid, de que llevaron consigo mujeres y familia, y otros al reino de Portugal al trabajo. O sea que en este C, que 200 habitantes cando Andrade nace, 1000 habitantes cando Andrade falece, a primeira representación, esta era a poboación, digamos, en datos, non? Pero como era C? Aí ven ustedes a primeira representación gráfica que temos da ría de Corcubión, e sale, pois, nun lado a Vila de Cee e no outro a de Corcubión, non? Esta representación é do ano 1634 e foi feita por cosmógrafos portugueses comandados por Pedro Teixeira por mandado do rei Felipe IV, que pretendía facer, e así se fixo, un análise de toda a costa desde o País Vasco ata Cataluña, buscando os enclaves máis aceitados para a instauración de baterías de defensa. E, bueno, por esa representación, pues vemos como era un núcleo de Cee, aproximadamente, e desa poboación que vos acabo de falar, podemos decir que a mitad da poboación activa da mesma, pues era unha vila mariñeira, vivía da pesca. A produción principal era da sardiña, que se exportaba ao Cantábrico do norte de Portugal, pero tamén se traballaba o congro, como ainda en Usía quedan os secadoiros, e o abadeso. Outros sectores de certa importancia na Vila de Cee pois foron os tecidos, sobre todo o tema dos encaixes, que acabamos de ver agora unha referencia a él, e que no século XVIII vai coller moitísima importancia, tanto é así que a Vila de Cee, pois no seu sistema de rotación de cultivos se modifica para cultivar o liño. E tamén o coiro, pois era unha vila semiurbana, con donde hai certas profesións, pois tiña tamén certo peso os curtidores e zapateiros. E no ámbito religioso, no que Andrade pasou boa parte da súa vida, pois en Cee había a igrexa parroquial da Xunqueira, pero había tamén dúas capelas máis, unha dedicada a Santa Cruz nos casi extramuros da vila, que se funda xa no século XVI, e unha da Magdalena no propio centro da vila, na propia zona histórica, que aínda existe hoxe a Rúa Magdalena, e precisamente esa capela da Magdalena se funda en época de Andrade. E aparte había un hospital para pobres e peregrinos moito máis antigo, este é do século XV, dedicado a Santa María. O marco territorial e jurisdiccional no que lle tocou vivir a Andrade cando viviu en Cee, pois durante o antigo réxime a Vila de Cee constituía unha única jurisdicción que pertencía ao arcediago de Trastámara. Non confundir cos señores de Trastámara, cos condes, ca familias medievales, non? O arcediago de Trastámara é unha dignidade da Catedral de Santiago e no escalafón eclesiástico pois ocupa o cuarto lugar en importancia. Así que era señor da Vila de Cee e como tal señor tiña a potestade de nomear os cargos públicos máis importantes. A Vila de Cee formaba tamén parte da provincia de Santiago do arzobispado e, como vos digo, constituía unha única jurisdicción que incluía únicamente o núcleo urbano. O que son parroquias de Cee hoxe non pertenecían a esta jurisdicción do arcediago de Trastámara, pertenecían aos condes de Altamira. Por eso aí na bandeira de Cee están representados tres símbolos que veñen a equivaler
os tres señores que podía ter o antigo concello, non o antigo concello, porque como tal concello non existía, sino o actual concello. Entón, a Cuncha de Vieira representa o arcediado de Trastámara, señor da Vila de Cee, solo da Vila de Cee, do núcleo urbano. A cabeza do lobo representa os Moscoso, os condes de Altamira, que eran os donos e señores da amplísima jurisdicción de Corcubión, vila que está enfrente a Cee, pero que tiña unha jurisdicción moi ampla, incluía Soneira, hasta Malpica e hasta Carnota, o sea, era unha extensión en kilómetros e en parroquias era unha extensión moi grande, e en medio de toda esa extensión tan grande había un pequeno lugar que era que dependía do arcediado de Trastámara. E finalmente o castelo fai referencia ao castelo que está na Meixenda, o castelo que se chama do Príncipe, e que na ría de Corcubión, na outra beira da ría, está o castelo do Cardeal, e a un pouco unha semellanza da ría de Ferrol con a Palme San Felipe. Estes castelos foron edificados en 1740, xa mediados do século XVII, ¿no? E por eso pues están aí. Bueno, vos dicía que o arcediado de Trastámara, como o señor da Vila, tiña potestad para nomear cargos, e aí vos trouxe un documento que, bueno, que podedes ler, que é o nomeamento dun párroco, e en época, mire, no ano 1673, que é precisamente nos anos nos que se está pintando o retablo do altar maior que acaba de facer para a iglesia de Cee Domingo Antonio de Andrade. E nesta toma de posesión deste vicario queda constancia do arcediado de Trastámara como señor da Vila, non? Entonces, comenta, en 25 de maio de 1673 entré tomando posesión como vicario de por vida de la iglesia parroquial de esta villa y San Esteban de Lire su anejo, por título de la justicia ordinaria de la ciudad de Santiago y su arzobispado, y aprobado para ello por sus examinadores sinodales, como consta de los papeles y de nombramiento y consentimiento, que primero hubo, o sea que antes dos formalismos, primero tuvo que darlo visto hubo el señor don Francisco Carrillo de Acuña, mi señor, arcediano de Trastámara y señor de esta villa de Cee. Y para que conste lo firme, dicho día, pues esto es el 25 de mayo de 1673. Non pudemos atopar, desgraciadamente, a partida de nacemento de Domingo Antonio de Andrade. Pasamos agora, despois de ver unhas pinceladas de como podía ser a vila de Cee na época de Andrade, a percorrer un pouco a súa biografía. E non contamos ca partida de bautismo, a pesar dos infrutuosos, diríamos, intentos dos visitadores eclesiásticos que desde principios do século XVII, Andrade nace en 1639, desde principios do século XVII levan nas distintas visitas reclamando aos párrocos que compren para a parroquia un libro no que se recollan os bautismos, matrimonios e defuncións. Sabemos que a partir de 1620, por outras referencias, xa se fai. Por lo tanto, Domingo Antonio de Andrade si foi asentado nun papel, nun pergamino, pero non nun libro encuadernado. E iso é a razón pola que non conservamos a súa partida de nacemento, porque o primeiro libro que se encuadernou na parroquia da Xunqueira, as primeiras partidas son de 1655. Aí vedes unha de 1661 que está en mellor estado, pero sabedes como están as follas, vos podedes imaginar como estaban as follas do principio, non? E, bueno, sabemos polos registros da universidade, pois eso, que Andrade naceu en Cee en 1639, como se teñen estudiado outros investigadores, e aí ven a árbore genealóxica que no seu momento fixera Francisco Mallán, o profesor Mallán de Cee, donde o importante desta árbore pois é quedarse que os pais de Andrade foron Domingo López de Andrade e Alberta López, veciña de Cee, que se casan os dous viúvos de segundas nupcias, e que teñen dous fillos, Antonio e o propio Domingo Antonio de Andrade. Pero é importante facer constar que Domingo López de Andrade, o pai do mestre, xa tiña alo menos unha filla, Mallán vi dúas, unha ilexítima e a outra, Felipa, a que está aí, Felipa Suárez de Andrade, que, bueno, daría despois, ao falecer o pai, daría lugar a problemas entre os hermanastros, non? O pai de Andrade, temos datos del, e sabemos que tuvo que estar vinculado aos condes de Altamira, porque foi xuiz
durante 18 anos en dúas jurisdiccións dos territorios do Conde de Altamira, na de Vimianzo e na de Mense, na Pica. Pero unha vez que se casa e se asenta en Cee, tamén fui xuiz da jurisdicción de Cee, e como un veciño máis fui mordomo da fábrica parroquial da Xunqueira e tamén fui cofrade da confraría de San Sebastián e Ánimas do Purgatorio, que era a máis importante que existía na vila de Cee. E aí, aínda que pusen o listado completo, non o saquei en detalle, podo dicir que ele ocupa o segundo lugar do listado, é Domingo López de Andrade. O primeiro de ser o alcalde en ese momento e o segundo é o xuiz, e aparece como cofrade desta cofradía moi, como vos digo, moi importante. E isto sí que vos lo saquei recortado en detalle, non está modificado, é unha circunstancia curiosa, por eso vos la trouxen. Andrade, o pai de Andrade falece en 1664, no mes de xuño. A seguinte partida de función é a da filla, morre un mes despois. Con un mes de diferencia morren pai e filla. Morre Domingo López de Andrade e morre Felipa de Andrade, que foi quen o cuidou nos seus últimos anos e quen herdou todo. Andrade, como Domingo López de Andrade, o pai do artista, como persona rica e acomodada que era, enterrouse nunha capela na igrexa da Xunqueira, que había dúas capelas naquela época, había a de San Xoán Bautista e a do Espírito Santo. Enterrouse na do Espírito Santo ao lado do altar maior, nunha sepultura moi costosa, moi elegante, e a filla tamén. E o marido, que isto pasou 3 anos antes, 1661, Felipa, habíase casado co escribano ceense Andrés González de Lema, outra familia acaudalada de Cee. E entonces este Andrés González de Lema, cuñado do artista, polo tanto, será o que herede os bens, a sepultura. E así nos consta respecto á sepultura, ainda en 1694, mirade cantos anos despois, na visita do arcebispo Monroy, sigue aparecendo Andrés González de Lema, que ainda vive, como patrono desa capela do Espírito Santo e como persoa responsable de que se cumplan as mandas dos difuntos, que había que decir 65 misas ao ano sobre esa sepultura, 64 rezadas e unha cantada. Andrade, Domingo Antonio xa, o artista, non coñecemos moito dos seus estudos. Si é unha parte oscura da súa vida. Si sabemos que iniciou estudios eclesiásticos acadando a prima tonsura e que en 1654 estudia en Fonseca, no que lle chamaban daquela Colexio de Santiago Alfeo de Santiago, donde se ensignaban artes, teología e dereito. Ele matricúlase en artes. E o ano seguinte se matricula en cánones, pero parece ser que por unha doenza volve a Cee, e aí estará en Cee ata o ano 1659, cando ten 20 anos. Cando ten 20 anos, polo Nadal, polas datas de Nadal desa época, pois vai bautizar na igrexa de Corcubión, que é esa que ven aí á esquerda. Esa é a igrexa original de Corcubión, a medieval. É unha foto de 1885. A actual igrexa de Corcubión non se parece en nada a eso, porque en 1892 refíxose toda nova cunha fachada neogótica totalmente diferente, pero a igrexa na que Andrade estivo era como ven vostedes aí. E, como les decía, no Nadal de 1659 bautiza o seu primeiro fillo, que o ten con unha rapaza, Isabel de Arenas, que ainda está solteira. O sea, imagínense na época unha persoa que empezou estudios eclesiásticos, deixa embarazada a unha rapaza de boa reputación, porque os pais eran do condado de Crecente e debían formar parte do círculo dos condes de Altamira. Aí ven como está os restos do antigo pazo. E claro, eso debiu implicar que Andrade marchara para Santiago, porque en decembro bautizan ao rapaz e en 1660, o sea, o ano seguinte, el se instala en Santiago. Marcha para Santiago
porque non se casaría ata 2 anos despois, ata ter os papeles para poder casarse, e casaríase xa habendo tido outro fillo, así que Andrade era moderno hasta para iso. E que situación se encontra Andrade cando chega a Santiago? Pois cal é o contexto artístico da época? Pois o barroco, e o barroco, se vostedes recordan antes, falábamos de que o século XVII en Galicia é un século que se caracteriza polo crecemento moi importante da poboación, porque os labradores teñen as despensas cheas e poden ter máis fillos. Claro, quen se beneficia de que haxa máis colleitas e máis cereal? Pois os que tiñan a terra a través dos foros. O clero, a nobreza e a fidalguía, que ao ter máis rendas se poden permitir novas construcións. E así, dende mediados do século XVII, hai unha intensa labor constructiva, tanto no ámbito religioso como no civil, pero sobre todo no religioso, por toda Galicia, destacando Santiago. E cando Andrade chega a Santiago, como ben comentaba antes, Casabella, pois está José de Vega e Verdugo, que chega a Santiago en 1649, co fin de darle un realce, un novo enfoque á catedral e promocionar o culto sacobeo, que en ese momento estaba moi discutido, como saben, e a entrada de Vega e Verdugo, que ven de Italia, pois vai supoñer a consolidación das formas barrocas en Galicia. Por suposto que a Vega o seguirían Peña de Toro e tamén Domingo Antonio de Andrade. É famosísimo, moi coñecido, o informe que fai po Cabildo Catedralicio nos anos 1655 e 56, donde, ademais da reforma do interior da catedral, tamén hai bocetos para a reforma do propio exterior. Bueno, como lles decía, en 1660, por lo tanto, Andrade trasládase a vivir, por daquela ainda a súa parella e o seu primeiro fillo, a Santiago de Compostela. E no ano 1661 está enfermo no Hospital Real de Santiago, e dunha enfermedade, bueno, ainda estuvo non sabemos moi ben a enfermedade, pero debiu ser algo grave. O que si sabemos é que cando digamos a alta, pois as súas roupas que teñen aí recreadas, pois non deixan lugar a dúbidas da súa boa situación económica, non? Porque nos din que viste capa, ropilla e calzón de pano pardo, sombrero blanco, espada e medias verdes, o sea, un auténtico cabaleiro da época, diríamos. E é, bueno, nesa época, despois, o ano seguinte, en 1662, cásase, bautiza a súa segunda filha, neste caso unha nena, María Josefa, e se instala no barrio do Pombal, na parroquia de Santa Susana, que sería a súa parroquia a partir de aí, e na que bautizaría o resto dos seus fillos. Vou facer agora un moi breve repaso na vida de Andrade no que é na catedral, a súa trayectoria, e despois xa empezamos a falar das obras que fixo para a parroquia de Cee. Como lles decía, 1662 cásase e entra nos obradores da catedral como aprendiz. No 1664 xa aparece nas listas de oficiais, formándose como un tallador da man de Antas, de Francisco Antas e Bernardo Cabrera. En 1665 contrato camarín do altar maior da catedral e logo segue cas obras do tabernáculo. En 1669 nomeano aparellador menor e empeza a acompañar o arquitecto Peña de Toro. Falábamos do camarín e da obra do tabernáculo, que foi unha obra longa no tempo, e ven unha postal que se feita en Francia en 1717, pouco despois de morrer Andrade, por tanto, que fai referencia ao que din aí, modelo del tabernáculo e altar del glorioso apóstol, e mete, ademais, novo baldaquino construído entre 1658 e 1677 por Francisco de Antas e Domingo de Andrade. O sea, a fama de Andrade non era, traspasou fronteiras, non? Como decíamos, en 1672, 1669, decíamos aparellador menor. 3 anos despois, aparellador maior. Aquí xa ten un soldo de 50 ducados, que é unha cantidad moi respetable para a época, e xa goza dunha serie de privilexios, como a exención de acudir ás levas ou ás guerras, como tiña que haber, como acudir anos anteriores a Portugal. En 1676 é o seu culmen, porque é nomeado mestre maior de obras, con un soldo estratosférico, podemos decir, moi considerable, 190 ducados,
e todas as obras, materiais e persoal, todo canto se fai na catedral xa queda baixo as súas ordes. E aparte de todos esos traballos para a catedral, pois facía outras cousas, como as montaxes dos fogos do apóstolo, ou cando había que facer recibimentos especiales, tamén con pirotecnia sobre todo, a personalidades reales, como foi no caso da visita de María de Neuburgo no ano 1690. Aquí ben, como lles decía, pasamos a falar un pouco das obras que fixo para C. Ese é o alzado da antiga iglesia da Xunqueira. A iglesia da Xunqueira, a iglesia do século XV, gótica, gótico mariñeiro, que foi incendiada polos franceses en 1809, quedando só o altar maior. Ese arco apuntado é o que nos queda, esa zona do arco apuntado é o que quedou da iglesia primitiva. Para esta iglesia e para ese altar maior, para esa zona do arco apuntado, é para onde Andrade vai facer o retablo, porque a iglesia de C non tiña retablo. Desde o século XVII, desde principios do século XVII, os visitadores nos mandatos vanlle pedindo os vicarios e os mordomos da fábrica parroquial que é necesario facer un retablo, pero tamén os visitadores eran conscientes de que era unha obra moi costosa para unha vila pequena, e entonces se foi demorando no tempo. Cando se pode acometer esta obra? Pois pasada a segunda mitade do século XVII, porque se dan as circunstancias propicias. Está crecendo moito a poboación, está unha situación de bonanza económica, polo tanto, tamén. E coincide no tempo do Domingo Antonio de Andrade, un veciño de C, que en ese momento xa traballa na catedral, pero que sigue tendo vinculación coa súa vila e que dá facilidades no pago. Pensen que o retablo que se fixo para a parroquia de C costou máis de 5.000 reais, que é unha cantidade moi considerable. Tanto é así que a fábrica parroquial tuvo que pedir un préstamo para acometer a obra e estuvose pagando durante 10 anos. En 1679 aínda se seguía pagando o retablo. A retablística de Andrade, como decíamos antes, Andrade o primeiro que aprende é enterrador, con Francisco de Antes e con Bernardo Cabrera, pero aprende moi rápido e supera os seus mestres, e vai innovar modificando espazos e creando os poucos e difundindo a columna salomónica e os adornos vegetais. E esta labor de Andrade como entallador é fundamental para poder entender despois o que Andrade fai na pedra, non? O retablo sabemos que debiu facelo no ano 1671, porque nunha contabilidade aparece un gasto que ademais menciona que Andrade xunto con 3 criados se desplazou desde Santiago de Compostela a C para montar o retablo e encaixarlo en la capilla maior. Entonces sabemos que foi no ano 1671, e este é un documento que lles traio da Cofradía de Ánimas, que era, como que decía, máis importante e ademais era poderosa económicamente, e tamén axudou para o retablo. Tanto é así que en 1673 lle pagan a Andrade 1901 reais dos que se lle debían ainda. Pero Andrade fixo máis cousas para a iglesia de C. Vamos ver despois as que fixo, porque esta que vos vou enseñar agora non é autoría del, pero sí foi moi importante a súa mediación e intercesión, digamos. É o palio da Nosa Señora da Xunqueira. E por que vos lo traio? Vos lo traio porque está de recente actualidade, porque ademais este palio é, podemos dicir que neste momento é a cousa máis antiga que ten a parroquia da Xunqueira, porque este palio foi, digamos, unha das escasas cousas que se salvaron da queima dos franceses, porque non estaba dentro da iglesia, estaba nunha casa próxima á casa da fábrica, entonces non se queimou. Este palio, agora, pois por outras circunstancias que están traballando para un libro sobre a historia de C e da Xunqueira, polo tema do ano xubilar que lle acaban de conceder a iglesia de C, pois preparando ese libro atopei as referencias a este palio. E este palio, aí o ven que está un pouco deteriorado, pero se acaba de restaurar en Sevilla. Os técnicos cando o viron ainda vendo no estado tan lamentable que isto foi unha circunstancia casual, porque non viñan polo palio,
viñeron de Sevilla para ver a Virxe da Xunqueira para facerlle a nova coroa, porque a van a coronar cando finalice o ano santo xubilar que lle acaban de conceder. Entonces lle van facer unha coroa nova. Entonces viron o palio e detectaron inmediatamente que era dunha gran calidad artística e que debía ter bastante valor. E o deron a especialistas, o levaron a Sevilla e efectivamente este palio se encontrei nas referencias documentais, se merca no ano 1693 e se merca gracias ás xestións de Domingo Antonio de Andrade. O palio tuvo de coste 700 reais, pero, como lles decía, os especialistas e restauradores viron o seu valor, a pesar do estado de deterioro, tanto por empregar novedosas técnicas como pola calidade da súa execución. Estivo 9 meses para a súa restauración no taller de bordados Soltán de Sevilla, e ora luce así. Imagínense un palio desta clase nunha vila pequena como era nesa época. E temos que decir que, desgrazadamente, o incendio dos franceses foi unha desgraza, aparte da morte de veciños de Cee e todo o canto pasou. Patrimonialmente e artísticamente para Cee foi unha desgraza moi grande, porque a iglesia de Cee, por ser o arcediago de Trastámara, como vos dixen antes, cuarta personalidade en importancia no rango eclesiástico do arzobispado, o señor e cura propio da vila, aínda que despois a labor diaria de vicario a delegar en outros párrocos ou en outros curas, o feito de haber sido durante tantos séculos Cee señorío do arcediago de Trastámara fixo que a iglesia de Cee tuvera moi bo ornamento litúrxico. Xa na visita de 1547 se fala de varios cálices de plata, custodias, había un ornamental litúrxico moi bo, e había, ao haber sido Andrade veciño de Cee, pois a iglesia contaba con dous retablos del, unha lámpara de plata que é o único traballo en orfebrería que se pode asignar a Andrade. Sabíamos ata o ano do tricentenario que Andrade había traballado ferro facendo reixas para iglesias en Santiago, pero plata non, pois para Cee fixo unha lámpara de plata e os dous retablos. E aparte mediou para a compra do palio, pero non só do palio, unha imaxen de San Xosé, o pendón, as andas de San Sebastián, porque parte dos gastos se sufragaron desde a cofradía de San Sebastián e ánimas da que vos teño falado. No ano 1700, volvemos á vida de Andrade, seguimos hilando un fío, no ano 1700 Andrade queda viúvo e volve a súa xuventude cando iniciou estudios eclesiásticos. Entón, ele sempre tuvo esa teima. Andrade foi un home moi religioso e lle pide ao arcebispo Monroy, que ademais era un gran protector de Andrade, como de todas as artes en xeral, lle pide poder ser ordenado presbítero, pero mantendo o seu salario de mestre de obras da catedral, o que Monroy accede. E xa con 70 anos, en 1709, pois moi enfermo xa, fai a dotación de bens á Cofradía da Concepción da Catedral de Santiago para poder ser enterrado na súa capela, o que así aconteceu. E na cláusula testamentaria de 1710 di: mando mi cuerpo a la tierra como madre y que lo entierren en la puerta de la capilla de Nuestra Señora de la Concepción de la Santa y Apostólica Iglesia del Patrón Santiago, y que sea en la puerta del lado del Evangelio, en donde puse una lápida para sepultura que es enfrente del descendimiento. Ben, pois aí se enterrou Andrade nunha sepultura cunha carreira de 2 osos cruzados que ele había deixado en baixo relevo para que non tropezase ninguén, e ca consigna de que cando el falecera lle pusera polo menos o seu nome e os anos, pero isto non se cumpliu. Tanto é así que ao non ter nome, pois a súa sepultura quedou mezclada con outras sepulturas e hoxe en día realmente sabemos que está enterrado nesa capela, pero non sabemos cal é exactamente esa sepultura. Afortunadamente, despois de tanto tempo, pois fíxose xusticia histórica con Andrade desde a Real Academia Galega de Belas Artes, e o 1 de abril deste ano se puso esa placa que podedes ver aí, que polo menos leva o seu nome e os anos, non?
E dicíamos que Andrade era un home, ou debeu ser un home profundamente religioso, e hai varias circunstancias que nos animan a sostelo. Aí, sobre a súa magnífica Torre do Reloxo, vedes un poema traducido que ele escribiu en latín ao apóstolo Santiago, e é que, bueno, traballando como traballou todavía na catedral e nesa época na que se estaba digamos, loitando para dignificar a Santiago Apóstolo como patrón de España, pois é normal, non? Pois ese poema, o feliz pueblo dichoso bajo tan poderosa protección, o reino en el que ahora todo está seguro, alégrate, puesto que eres venerado sin reservas y nada resplandece en el mundo entero más hermoso que tú. La sonora fama hará oír los ecos de su voz y de su canto, de modo que el nombre del patrono se alce siempre sobre las estrellas por obra de la sonora fama renovada. Pero non só que eso, que fora moi devoto do apóstolo, que fora cofrade de varias cofradías, que se ordenara presbítero, os seus fillos, os 5 fillos que chegaron a edad adulta, os 5 entraron en conventos. Os 2 varóns entraron en Santiago na Orden Terceira, e aí vedes unha imaxe da capela desa orde en Santiago que foi proxectada por Andrade, e as 3 fillas ingresarían en conventos das Agustinas Recoletas, dúas en Lugo e unha en Betanzos. Andrade é unha persona, creemos, extremadamente religiosa. A súa vila natal, pois, quizáis non tanto como el, non? Agora vamos poñer exemplos, pero bueno, sobre todo, hai que dicilo, non tanto como el no primeiro tercio do 17. Realmente, a partir de segunda mitad do 17, sí que os mandatos de Trento e as doctrinas que se van dando desde as jerarquías eclesiásticas se irán impoñendo. Pero no principio do século, as queixas dos visitadores eclesiásticos son continuas, referido a que se gastaba moito nas festividades de Semana Santa e do Corpus, e que se quedaban poucos cartos para obras e reparos da Igrexa, non? Esta situación, como vos digo, vai cambiar na segunda mitad do 17, pero aínda casi aí na segunda mitad do século 17, en 1647, cando Andrade iba a misa en C con 8 anos, a visita de Alonso Sanquiso dinos: por cuanto su merced ha sido informado que en la dicha iglesia al tiempo de decir misa se habla alto y dan voces estando con poca veneración y respeto, y los muchachos se entran en las gradas del coro, mandó su merced que el cura y vicerrector no consiente que ninguno se entre en dicho coro, si no fueren los hombres casados y personas de respeto, y que las mujeres y hombres ni tengan diferencia sobre los asientos, ni hablen en la iglesia, ni den voces, y estén con el respeto y veneración que se debe al culto divino. En 1672, a visita do prior de Cabeiro aporta un montón de datos, os demográficos dos que falamos antes, pero tamén de poboación, de poboación, mentalidade, da propia religiosidade, incluso dos propios párrocos. Esta visita tan detallada foi por mandado do arcebispo Andrés Girón, que vía unha anterior diapositiva, e foi moi criticada. O clero casi se rebelou contra o arcebispo de Santiago, porque quedaba o clero en moitas visitas en moi mal lugar, non? No caso de C, dinos que o vicerrector cuida pouco, que es mediano estudiante, pero cuida pouco de Lires, que era o anexo a que era outra parroquia. E en términos similares fala de curas de outras parroquias rurales, Toba, Brens, Pereiriña, pero podemos considerar que os párrocos que había en C nesa época eran uns virtuosos, se os comparamos con cura de Corcubión. Cura de Corcubión, don José Fernández, rector de Corcubión, a quien califican como sujeto muy corto, no sabe latín ni lee bien, llevó calabazas, cuando decimos que llevó calabazas suspendido, ¿no? Llevó calabazas para las órdenes muchas veces, después de aprobado por las sinodales. Las iglesias de Corcubión y Redonda las tiene bien cuidadas, pero su virtud deja mucho que desear, porque con mujeres ha sido muy travieso, y con ellas le fue muy mal.
tanto que tomou nas sudores en Santiago e deles quedou moi mal tratado. Había algunos que le contaban 8 mujeres. Pues esta era a situación non generalizable, pero bueno, no mundo rural. E seguimos no tempo e volvemos a Andrade e as súas obras, porque estamos falando das visitas, e a visita de 1694 ao Arcebispado de Santiago a fai o propio Arcebispo Monroy, no que xa temos nomeado varias veces. O propio Arcebispo Monroy está en fe, primeiro confirma a unha cantidad de xente grande e despois fai a visita. E na visita, aparte de visitar a igrexa, cando visita as capelas e visita a cofradía de San Sebastián e Ánimas, se encontra que o que vos decía era unha cofradía a máis importante da vila e era potente, porque en ese momento a evolución da poboación durante todos os séculos XVII subindo, pois chegamos a finais do século XVII, imaginadevos, naquela imaxe primeira que veíades, que vos comentaba que estaba o pai de Andrade como cofrade, en aquel listado eran 103 cofrades. Agora, na época que ven Monroy, son prácticamente 190 cofrades, casi o doble. E as rentas que tiña a cofradía eran moi importantes, tantas como a parroquia da Xunqueira ou máis. 144 ferrados de trigo anuales, 26 de centeo e 10 de millo, ademais de varias casas, o petitorio, as doazóns da pesca e as fajías, as caridades. O sea, se encontra Monroy que ten casi 3.000 reais de líquido de superávit. E dixo, isto non pode ser, non podedes ter tantos cartos. Entonces, mándalles que fagan un retablo e que se lle sobran cartos, pois que o destinen a outras cousas que necesita a cofradía e tamén pois a misas, porque a cofradía de San Sebastián e Ánimas funcionaba un pouco como, digamos, nos términos de hoxe, como a funeraria de hoxe en día. Era unha mutua na que, para costear os gastos do enterro, non? Entonces prácticamente todos os veciños da vila eran cofrades. E cando se manda a facer un retablo en C, que non vai facer? Mandando ademais Monroy, pois Domingo Antonio de Andrade. E aí nas contas de 1695 do ano seguinte aparece un gasto de 1.500 reais que ten de coste o retablo. Pero hai máis, hai outros 100 reais de o coste de 2 carros de bois que trouxeron desmontado o retablo desde Santiago ata C para montalo. E hai máis, hai un contrato de pintura do ano 1701, porque Andrade fai o retablo, pero o pinta o pintor Francisco Mondani. E en este contrato de pintura do retablo do ano 1701 sabemos pois, que tuvo de coste 1.700 reais, que lle deron ao pintor 500 reais para que empezara e que o resto lle darían ao acabar, que tiña que ser por a fecha de Santiago Apóstolo, e que se non lle gustaba como quedaba pintado, que o debía volver a pintar sin coste. Pero aparte desos datos que teñen menos importancia, digamos, que son datos numéricos, o contrato é importante porque fai unha descripción do retablo. E pola descripción do retablo sabemos que se parece bastante a este outro retablo, que este non é o retablo inteiro, é unha parte. Este é o retablo que a Domingo Antonio de Andrade fixo por Santuario da Barca en Muxía. O Santuario da Barca en Muxía, este retablo o costea o Arcebispo Monroy, por iso ten o escudo de Monroy o retablo. E o Arcebispo Monroy dona ao Santuario da Barca de Muxía un retablo en 1694. E ese retablo está no Santuario da Barca ata 1717, no que os condes de Maceda, nunha reforma que se fai do santuario, fan un retablo novo máis grande e o encargan a Miguel de Romay, que é o que se queimou no Nadal de 2013. Os retablos de C de Andrade tuveron a mala sorte de que os franceses o queimaron. Se o seu retablo estuvera no Santuario da Barca, tamén houbera sido queimado. O non estar ali e estar na parroquial de Muxía, salvouse, digamos, e por eso o sabemos. E ora, polo contrato de pintura, vos decía que hai unha pequena descripción. E dice, toda la talla que son os saltos ha de ser dorada, con los colores que pide la obra, todos realzados, los caños de las columnas de negro bruñido y la parra de oro limpio, como está aí ese retablo. Cambian as imaxes, no caso de C, as imaxes
que ademais o contrato, cando Monroy lle di que fagan o retablo, di que se fagan casi imaxes a devoción dos cofrades e do cura. As imaxes que eligen pois son a de San Xosé, a do Santo Cristo, que di encarnada de nuevo, e dos medios corpos de Santo Domingo e San Francisco hecho el pincel, más la caja con la historia de ánimas y el guardapolvo también se ha de pintar con pintura bastarda. Bueno, pois este retablo, por desgraza, bueno, este é un resto do retablo non de Andrade, sino do posterior, do que se fixo tras queimar os franceses, pero a historia de ánimas que ia baixo, pois sería unha cousa así, non? E como vos decía antes, claro, na cofradía estaban tan orgullosos do seu retablo que despois non tiñan onde poñelo. Tiñano pegado a unha parede, digamos, pero non visto, estaban tan orgullosos do seu retablo que no Cabildo de 1704 aproban facer unha capela para, dentro da igrexa, para colocar o seu novo retablo, non? E vamos a finalizar pois con unha curiosidade que tampouco non podemos ter imaxes dela, pero é o que vos dicía antes. Por uns documentos descubrimos que Domingo Antonio de Andrade fixo unha lámpara de plata para a súa igrexa natal na que se bautizou, para a igrexa da Xunqueira. E encontramos, sabemos que hai un testamento do ano 1703, falábamos antes da importancia dos encaixes. Pois este é un tratante de encaixes de C, Andrés López Bo, que estando en Andalucía enferma e levaba moitos cartos consigo polo tema do comercio de encaixes. Non eran todos dele, explica os outros de quen eran, pero dos dele manda que se faga unha lámpara de plata da Xunqueira. Entón volvou a ler e di así, porque a parte da lámpara pues, explica un pouco tamén dos encaixes, de como funcionaba o comercio, non? Di así: Andrés López Bo, de nación gallego, vecino de la Villa de Sé, del arzobispado de Santiago, estando malo en la cama de la enfermedad que Dios nuestro Señor ha sido servido de darme, y con mi entero juicio, para descargar mi conciencia, quiero hacer mi testamento. Traigo 400 pesos de a 15 reales empleados en encajes, de los cuales debo 900 reales a don Francisco de Navas, vecino de la Villa de Corcubión, y más 500 reales a Francisco Trillo, vecino de la Villa de Sé. Debo también de los dichos 400 pesos 1.198 reales de dos hermanos míos, hijos de Domingo López, mi padre, y de Lucía Rodríguez. Traigo también una partida de Juan de Buiturón, vecino de dicha Villa de C, la cual no me acuerdo. Debajo de mi conciencia cuánto es, en casa dejo memoria de la cantidad. Que todas estas partidas de dinero las traigo empleadas por cuenta y riesgo de dichos amos. Y a mí me quedan 200 pesos míos propios. Por no tener padre, ni madre, ni mujer, ni hijos, que soy mozo soltero, mando le den 100 a Nuestra Señora de Xunqueira, patrona de dicha Villa de Sé, para ayuda de hacerle una lámpara. Entonces su párroco escribe: la cual dicha cláusula de testamento concuerda con otro tanto que queda en dicho legajo, y junto con los más papeles que paran por ahora en mi poder, a que me refiero. E en fe dello, e de pedimento de Francisco de Buiturón, aquí o que pasou é que hubo dous señores que foron os que cumpliron a voluntad deste tratante de encaixes, a cumpliron uns anos despois do seu falecemento. E cando a cumplen, pois pídenlle ao párroco: oye, que che demos, acabamos de dar estos cartos para ver a lámpara, que quede constante. E é como sabemos o que pasou. Entonces, de pedimento de Francisco de Buiturón, quien puso y empleó 50 pesos de a 15 reales de vellón cada uno para ayuda de la lámpara que al presente se haya hecha y alumbrando en la iglesia parroquial de dicha villa. Y los otros 50 restantes, a cumplimiento de los 100 que dicho difunto mandó, los pagó Alberto Recamán y sus consortes. Y ahora dice: la cual dicha lámpara se halla y está puesta en dicha iglesia alumbrando. Es la mayor de las dos que en dicha iglesia hay, y se halla con un rótulo por abajo escrito en ella el nombre del difunto Andrés López. Según dicha lámpara, de peso y hechura, tiene los 100 reales, como más bien consta de una carta escrita que el difunto del maestro Andrade, se había muerto Andrade, que el difunto del maestro Andrade, vecino que fue de la ciudad de Santiago, envió cuando fue vivo, normal, no iba a enviar cuando estaba muerto, ¿no?
cuando fue Vigo, por donde consta de dicha factura y peso, que fue él el que corrió con dicha manufactura, y para que conste, como dichos herederos dieron el debido cumplimiento, lo firmó. Pues isto, como vedes, sabíamos que Andrade traballara, que lle dou a todo, que lle dou a madeira, que lle dou a pedra, que traballou co ferro na Capela da Concepción, na iglesia de Trasalomé en Santiago, pero da lámpara non. E xa, para finalizar, permítanme, vou rematar con as verbas que dixo en C nas festas da Xunqueira do ano 1987, por lo tanto en C aínda se conocía moi pouco Andrade, porque o homenaxe, como lles digo, foi do ano 90, e as pronunciou Bernardino Graña, actual recente nomeando Premio da Cultura Galega 2021. E di así: estamos certos, convencidos e contentos de que Domingo Antonio de Andrade aprenderá tal elevación, tal grandeza e sentido poético e frutal grazas a ser fiel ao seu ámbito, a súa orixe ceense. Erguendo torres como a Berenguela, indudablemente Domingo Antonio de Andrade foi un arquitecto bardo e foi un erguedor da patria galega e da súa patria ponto de nacemento de Cee. Aprendamos como Andrade destas paisaxes de armonía do vegetal, o pétreo, o lumínico, o acuoso, o aberto ou aéreo, o puro e fiel a natureza, e non aprendamos das almas escravas de baixos e momentáneos e egoístas intereses, pecuniarios, engolfadas, pervertidas, como diría Pondal, en mil cousas molentes e infames. Moitas gracias. Non sei se teñen algunha pregunta ou algunha cosa que lles chamar a atención, ou se eu lles podo contestar, pois encantado. E se non, pois, de verdade, moitas gracias por vir e espero que lles gustase. Moito. Tanto mandade sus dice, Felipe, estás despedido de mi rutina. Que é a conferencia aquí o día 14? Nos contemos que nos falta conferencia.